Outes nomea fillo predilecto a Domingo Barreiros. A Casa da Cultura do municipio acolleu un emotivo acto no que o músico estivo arropado pola súa familia e veciños. Este sábado, a Casa da Cultura da Serra de Outes acolleu a celebración dun pleno extraordinario para homenaxear a Domingo Barreiros. O músico foi distinguido como fillo predilecto de Outes e recibiu un diploma e a correspondente medalla acreditativa, unha peza de prata deseñada por Fernando Gallego. Un emotivo acto no que se destacou a trayectoria de Barreiro no seu ámbito profesional, pero tamén a pegada que deixou como persoa. Sempre que me piden que fale dele, a primeira palabra que ven á mente é humildade. Para min é a súa mellor virtude. Estou segura de que se fora el o que pronunciar este discurso, diríanos que non merece esta homenaxe. A día de hoxe, eu penso que é merecedor dela e agradezo que se esa feita podendo estar aquí con todos nós. No seu nome teño que agradecer tamén a moita xente este recoñecemento. En primeiro lugar, ao señor alcalde e a corporación municipal que o fixo efectivo. Tamén a todas as xeracións de alumnos e alumnas, moitos deles hoxe aquí, que o meu pai formou, Escola da Moa, CIP Emilio de Navascués e IES de Outes. O alcalde de Outes, Manuel González, destacou o labor de Barreiros ao longo da súa vida, pero fixo especial fincapé no seu papel social ao impulsar e crear as corais Francisco Añón e o Peirao do Freixo. Penso que sea algo que é preciso recoñecer e poñer en valor hoxe en día por parte das institucións e da sociedade en xeral. Iso é o traballo desinteresado de persoas como Don Domingo para manter viva e activa unha sociedade. Particularmente cando os destinatarios dese traballo son as persoas maiores, como veo acontecendo cos participantes das corais que dirixiu Don Domingo, sobre todo nos últimos anos. Conseguir que a nosa xente maior participe de forma activa e se implique na sociedade, sexa no eido que sexa, é sen dúbida un grande logro e un obxectivo polo que debemos traballar. No acto fíxose un repaso pola súa trayectoria como mestre e músico, formando parte da vida de moitos veciños de Outes. Queremos transmitir o noso agradecemento á súa figura por toda a labor educativa, musical, socializadora que fixo durante toda a súa vida. E temos a honra de ser partícipes neste acto. E, sin dúbida, a título persoal, como non pode ser de outra forma, non me queda máis que agradecer a súa participación na miña vida e na da miña familia. Para min é unha honra poder dedicarlle unhas palabras ao que foi o mestre da miña vida. Xa que dende os 5 anos e ata os 13 foi o meu mestre dentro do sistema educativo. E tamén foi o meu mestre fora da escola durante moitos máis anos, porque tive a sorte de participar primeiro nos coros escolares do colexio e do instituto e posteriormente na coral xuvenil Solpor. Non pensei que iba a ser repetitiva se louvaba as moitas cualidades e actitudes de Dondo, e resultame difícil tamén atopar as palabras adecuadas tratándose dunha institución musical feita persoa. A emoción se iba a relucir en numerosos momentos desta homenaxe, na que a concelleira nacionalista Soledad Sacra afondou no seu papel clave nas corais outienses. Eu quero destacar o que conseguiu como fundador e director das dúas corais do noso concello, a coral O Peirao do Freixo e a coral Francisco Añón de Outes. Quero dicirvos que é, para o goberno de Outes, unha honra ter estas casi 50 persoas rodeándonos hoxe. Quero tamén destacalos por ser impulsores desta homenaxe, agradecendo a toda a directiva, en especial a Dominga Montes e Marita Tuñas, a súa colaboración e disposición para que este acto fora posible. O concelleiro do Partido Popular, Francisco Calo, sinalou que Barreiros deixou unha pegada imborrable en Outes e destacou 3 aspectos: o musical, o docente e o humano. Implicación, capacidade de liderazgo e vocación de servicio, cualidades sempre latentes na súa persoa, marcaba intensamente a súa pasión pola música. Por todo isto, acadou numerosos e diferentes premios varios de relevancia nacional, levando máis alá do noso territorio o nome do Concello de Outes, e ainda hoxe, partituras do seu puño e letra levan o pseudónimo M. Moa. O acto contou coa actuación da coral Francisco Añón, que abriu e pechou a homenaxe a Domingo Barreiros, fillo predilecto de Outes.
Cando van os marineros para o mar, non te fixas